Vaya, vaya, vaya. Parece que as miñas balas xa teñen donos. Maldita sea. Que carallo faz aquí, Lanjarán? Un momento, un momento. Aquí falta unha movida, non? Non falta música ou algo. Si quere música... Claro. Queres música? Home, digo, eu, para entrar máis... Que en plan me aspen, pois vai haber música. Vou salir outra vez. E tocade algo. Estás mamado xa todos, a ver. Tocade música, eh? Senón non fago vaquero nin nada. Moito mellor así. Eu non é outra cousa. Sin dúbida. Los Eternos. Ui, como que tal, David? Así distinto, non? Moito mellor. Moito mellor. Regresades despois de canto tempo, sen estar... Sacamos o anterior disco no 2010. Mm-hmm. Estuvamos facendo unha gira de presentación, un ano, dous, e, bueno, por motivos laborales, tuvimos que parar. Estuvemos metidos en outros proxectos e agora, pois... Pasaron cousas no rancho, hai que volver. Sí, hai que volver, exactamente. Country galego. Pois sí, de Cedeira. Aínda que ben certo que estamos empadronados en Alabama, eh. Todos estás en... Todos. Xa hai moitos anos, sí. Como é posible? Eu batería que estaba antes tamén. Ora está César e tamén está... E tamén... Collímolo por iso, eh? Senón... É unha condición da banda, é unha condición da banda estar... Costa, non sei, cando se vai un, costa tú para outro. Pero como facedes? Tedes que ir alá ou xa un papeleo desde... Non, por internet, faise todo. E creedes que temos moitos símiles nós aquí en Galicia cos cowboys de alá ou como os vemos desde aquí? Temos moita relación coa música country. Sí? Sí, ti mira que... Sabes que Galicia sempre foi emigrante, emigramos moito a México, ali instauramos a ranchera. Allí en el rancho grande, allá donde viví. A ranchera é influencia do country, é dicir, o country galego. O sea, Dios mío, pero... O cago, esto me va a contar este problema que todo o mundo é galego. O sea, todo nace en Galicia, non? O inicio. Porque como é o acento americano cantar? Que, non teño, a min foixeme todo, pero poden che preguntar algo a eles. Que pasa, rapaz? É así, pero parece así. Parece Santa Comba, ese. Non, é da Alabama. É da Alabama. É da Alabama. Parece che de Santa Comba, pero é da Alabama. Porque é o mismo. Un de Alabama e un de Santa Comba, por aí se andan. Estou mirando o Bourbon. Están dando unha envidia que flipas. E teño a gorxa seca, seca. Pois xa sabes o que toca, non? Penso que sí. A ver, aquí irá... A ver, que? Que é isto sin música? Chevis, go! Ahora sí. Mellor, non? Moitísimo mellor. Atención, chavales. Esperemos que non. Aí vai. Esa, sí, sí. I got my money back, man. Nada, rapaces. Os Eternos. Por moitos anos, por toda a eternidade. Por a eternidade. Bueno, pois pues eu teño un soño que é cantar unha canción cun grupo de country. Pois pues, eu, se si queres, convídote a que cantes con nosotros un tema. Ai, sí? Sí, sin duda. Y del mar, somos hermanos de la soledad. Soñamos lunas de agua y de sal. Tocamos cielo sin saber volar. Somos los que van a luchar. La tempestad. Mira, vai rañala. Vai rañala, non dixe unha. Pero como que vai a rañala? A culpa foi tua. Vai a rañala, a ver, coña, a culpa foi tua. Oh! Oh!
Eso era plástico. Hasta luego, forastero. O último que me falta para transformarme en vaqueiro galego es batirme en un duelo. Voy por ti, Flanagan. Yo pensaba que iba a haber portas aquí do... Un fallo. Un fallo. Pero que no podemos estar en todo. Javier, buen día. Estamos coitando estos tiros, digo eu que estou en Monforte ou non salvase o este. Hai unhas caramuzas cos indios estos días que está a cosa un pouco delicada. Hai indios por aquí. Sí, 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 sí. De todo. Por eso vos sodes a asociación... Asociación Galega de Coleccionistas e Afeccionados das Armas de Fuego. Así que sodes os nosos Clint Eastwood. Casi, casi. Que estades aí, non? Estamos en proceso. Facedes duelos. Hai unha modalidade que sí que se chamaba duelo, pero non o duelo que coñecemos, non? No? Fora do salón, cas pistolas... Eu non son bon tirando, non teño furados por ningún lado, o sea... Pero se tenteiro, non eres un colador, daquela... Vale. Porque facedes esta historia dos vaqueros. Eu quería aprender isto, Javi, isto. Sí, sí, son dous minutos xa. Como dous minutos? Son, sí. Eso é tan fácil. O sea, de facer así a discreción? Facilísimo. Ahora, co revólver e tal, xa máis difícil. Ah, vale, tienes que amar. Ah, vale, pero si tamén non llega a pistola. Téñame que transformar nun no vaqueiro galego, Javi. Tens que elixir personaje. El bueno, el guapo, el feo, el malo... O pequeno. Perfecto. David o pequeno. David o neno. David o neno. Xa impresiona velas así, o lonxe. Bueno, o que non está feito a ela, sí. Pero non estou moi afeito. Voume quitar o sombreiro por mostrar respeto para as armas. Non mellor. Son armas das típicas do... das películas do oeste. Un revólver da Bancarga e un Remington de 1856. Esta penso que se ve na película de Jinete Pálido. O Jinete Pálido. Sí. E que ti colles isto na man, Javi, xa sinteste de outra maneira. Dios creou os homes e Samuel Colt os fixo iguales. Esa é boa, eh? É un pouco a frase de vaqueiro. Vou-me a quedar para mí. Quédate con ele. Isto non está cargado, non? Non, estamos traballando Podo sempre. Podo apuntar, pero mira como escapa, sí. Natalia. No, bueno, vouche dicir, si estás nunha competición e sí. Faz eso, automáticamente o árbitro dice, se recolle arma... Claro, porque no, este tipo falta lle... Isto é un Winchester. Un Winchester. É que xa é un modelo de 1886. Un disparo desto Familia de Osos de Luto. Ten esta historia que este ruido maravilloso. Sí. Que podes decir calquera cousa e despois de facer eso soa guai. Ti fas, vou buscar unha chapata. Soa que flipas. Esa leche gratis. Esa leche gratis. ¿Quién anda aí? Isto xa me dá a historia a min. Bueno, pues vamos facer un pouco de ruido. Acaban de caer tres búfalos con dous tiros. Bueno, non quero probar isto. Pero vamos ter que equipar. Que isto dá unha prestancia que... Vamos a facer unha foto de se busca. Por favor. Vou acabar contigo. Lejacho, má, que non sei que significa, pero... Non, non te vai contestar porque é unha cartulina. Estou a tope. Aí o tes, vais a escapar. Martilla, e xa o tes listo para disparar. ¡Acabei contigo! Sigue correndo, eh. Eu metí aí outro tiro. Vas morrer. Niquelao. Eu estou encantado. De feito, creo que estou preparado para batirme en duelo co meu mestre que eres ti. E non te me poñas chulito. Non, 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 non. Non estou poñendo chulito. E non serás un... gallina. Ve con que estas pistolas que... Que vas a sacar aí unha mini. Unha, dúas, tres. Uau! Esto é deixarte ganar. Pois vamos tomar o churrasco, que é un duelo que flipas. Vamos por aquí. Ah, sí. Déixame ir a minha pistola. Sí, ¿no? Cando nos pare a pasma, perdón, a Policía Nacional... Pero dicimos que... Faz como que non me conoces de nada. Bueno, non digo nada, pero digo que de broma.
Sí, sí, de broma, pero... Es que, oye, pero la gente, no me esto es de broma. No me conoces, sí. Vale, uno te conoce. Digo que eres un meu pai. No me conoces. As imaxes que van ver a continuación poden danar algunha sensibilidade. Iso sí, calquera semellanza coa realidade é pura coincidencia. Un home é un home. E un becho é un becho. Por se non o sabedes, chámome Arthur Macoño. Hai moito mamalón solto. Moito lacazán, moito mameluco. Aquí espero eu habitualmente o tren. O tren que me leva do este ao oeste. Para ser un vaqueiro tens que marcar as direccións como se fosen os puntos cardinais. A donde vas? Vou para o oeste. Onde estás? Estou no oeste. Oh, shit. Falaron dun tal Flanagan que anda entrando as terras dos demais. E aquí un home que non respeta as terras dos demais non pode pedir ser respetado. A veces paro aquí neste banco para descansar as nádegas e pensar no bonito que son os meus campos e a miña terra. Todo isto conseguir co sudor das miñas mans e o chumbo do meu revólver. Todo isto que vedes conseguindo eu a forza de pistola e todo que vedes é meu porque teño carácter. Vou beber un chupinho de licor café ali. Eu. Para ser un vaqueiro de verdade, mamalóns, o primeiro comportarse como un tipo duro todo o rato e ter actitude frente a vida e ter forza frente aos teus inimigos. Este tabaco que vedes planteino eu nas miñas plantacións que están por aí adiante. Para aí, mira para aí. Mira para aquí, ven para aquí. Moveu o marco. O cabrón, biches. O gelepollas, que fixo? Cambiou o marco, andame cambiando o marco todo. Me cago na pariu, me cago na negra, mais na pariu. Me cago na gona, me cago un pepe, se pode pepe baixo. Mais todo, mais cabalão. Estou canso. Como argamasa e mexo o chumbo. Así que vai a foder con outro. Ten cuidado comigo, porque vas cagar nas bragolas.